As impresoras 3D do FabLab da Pobra traballan sen descanso as 24 horas do día. Imprimen os materiais cos que confeccionar estas máscaras de protección. A idea xurdiu ante a escaseza de material sanitario. Ocorreuselle un dos compañeiros que está aquí no FabLab que podíamos ter esta iniciativa de crear este tipo de equipos de protección para os traballadores ou para as persoas que están en risco de ser contagiadas. Entonces, o Concello puso todo o seu interés para facelo. O Concello aporta o plástico que se fan as máquinas, máis aporta o local. Vai de agradecer tamén que todo o que tivemos que comprar a maiores, cando quixemos ir comprar e explicamos para que era, non nos quixeron cobrar, é dicir, todo este virus é un virus moi, bueno, ten unha parte moi mala, que é todo o que trae, pero ten unha parte moi boa que nos saca solidaridade, fainos máis humanos. As máscaras destinaránse principalmente ao persoal do Hospital do Barbanza e dos centros de saúde, así como a voluntarios de protección civil e traballadores do servizo de limpeza e de axuda no fogar. Nos por hora dotamos ao Hospital do Barbanza, levamos para o centro de saúde e para operarios aquí propios do Concello. Tamén se doarán a outras entidades que xa solicitaron axuda ao Concello, aínda que o tempo de distribución estará condicionado polo ritmo de produción. Sabedes que sen parar é o que nos pidan. Quen precise destas pantallas, quen as precise, que nos la piden, son totalmente gratuitas, co único objetivo de intentar minimizar a expansión deste virus e que as persoas que traballen e as persoas que estean no frente do risco, que teñan ese apoio por parte nosa e que estean protegidos ante o risco biolóxico.